Estuve vendo nunha entrevista para el Faro de Vigo que, bueno, contabas que o teu compromiso político, por así decirlo, é unha herencia familiar, xa que tanto teu pai como teu avó estaban vinculados ao Partido Comunista. Dirías que foi este o factor que realmente te impulsou a participar activamente na política, tendo en conta a túa corta idade? Bueno, sí, eso conta, ¿no? Tamén hai que considerar que, pola parte da miña nai, a miña tradición, a miña herdanza, digamos, socialista, non? En ambos casos remiten á Segunda República Española, non? Pero, ao final, o que conta máis é o tempo que vives, non? E con quen o vives e en que contexto o vives. Entón, nese sentido, eu, digamos, que politiceime ao ir a Madrid a estudiar na Escola Técnica Superior de Inxenieros Industriales. Eu xa era perito industrial que fixera en Vigo, e pois ali na Universidade de Madrid é onde establecín contactos con grupos de estudantes que estaban na oposición ao franquismo, non? O que se chama a xeneración do 68, de maio do 68, que ademais digamos, interviu en diferentes países e en diferentes continentes para cambiar a historia, cosa que se conseguiu non na medida que podíamos soñar naquel momento, pero en boa medida, particularmente en España, onde os resultados foron un dos países onde os resultados foron máis claros e foron mellores. Por lo tanto, sin ese paso pola Universidade de Madrid, eu seguramente aquí, quedándome en Galicia, en Vigo, que era onde vivíamos e onde estudiei eu, pois a mellor non toparía a ocasión de dar o paso de conectar con ese sector vanguardista da xeneración do 68. Moi ben. Bueno, querías preguntar como viches ti a situación na época na que estuveches vivindo en Madrid. Crees que a maioría dos teus colegas ou persoas da tua idade pensaban como a ti ou había diferencia de pensamento? Bueno, para nada a maioría pensaban como nós, ¿no? É dicir, nós éramos unha minoría esclarecida, ilustrada. O que pasa é que a historia deu-nos a razón, non? E iso é moi importante, porque en definitiva foi a nosa xeneración, non solamente na universidade, tamén nas fábricas, a que trouxo a democracia ao país. Por lo tanto, bueno, unha minoría amplísima. Mira, na época de Zapatero fixeron un grupo de colegas un traballo para o goberno sobre a xente que fora represaliada durante o franquismo, pero dende multas, expedientes, tal, ata cousas, prisións e cousas maiores, se sabían de 4 millóns. É dicir, por un país que naquel momento que tería España 38 millóns ou tal, claro, é unha minoría, pero unha minoría amplísima que xa digo que tiña a historia, o vento da historia do seu lado. E tendo en conta que erades unha minoría, cal dirías que foi o motor que a ti te levou a esa revolución ou querer cambiar a política en España? Como era a gravedade da situación? Mira, sempre que teño que falar deste tema, normalmente con xente moza enfrente, como neste caso, pois sinto certa frustración pola dificultade para explicar e para que se entenda o que era o régimen de Franco, é dicir, o que era a dictadura, non? Para unha persoa que naceu en democracia, pois a impresión que impera é que isto sempre foi así. Xa se sabe que non foi así, non? Porque antes hubo isto un reo régimen de Franco, todo eso, pero no foro interior non se pensa que isto poida ser de outra maneira como é. En todo caso, pode ser de outra maneira mellorando, pero que era aquelo? Bueno, pues era, vivíamos ese día ás veces en blanco e negro sen colores, porque o cine e sobre todo o nodo era en blanco e negro, dice eso para
explicar o gris que era o franquismo, pero era algo peor que eso. Mira, estaba todo prohibido. É dicir, tú podías pensar diferente, pero non podías manifestalo, porque non podías nin escribilo, non había libertad de expresión, nin reunirte con outro, porque non había libertade de asociación, nin facer unha folga, porque estaban prohibidas, nin facer unha manifestación, porque estaba prohibida, etc. E iso, como yo explicas a unha persona que nace en democracia? Pois hai que facer o esforzo, porque, en definitiva, se iso non se entende que o cambio do que disfrutamos a finais dos anos 70 durante a transición. Mira, outro exemplo concreto. Nas empresas non había non existían nin sindicatos nin posibilidade de facer unha folga, nin de facer unha asamblea, nin nada. Entón, as condicións de traballo se imponía coa colaboración do sindicato vertical a patronal, non? É dicir, entón, eso non é unha cuestión solamente de liberdades, que é un problema social e económico, porque logo, cando se conquistou a democracia, claro, empezou a haber convenios de empresa e a mellorarse moi rapidamente as condicións de vida dos traballadores, é dicir, e logo a propia universidade. Na época de Franco, a universidade era tremendamente elitista, iban non solamente iban os fillos do vencedor, iban os fillos da burguesía, pero eu que estaba na Universidade de Madrid nos cursos entre o ano 65 e 68, pois o que vin ali é que non coñecín a ningún outro que fora fillo de traballadores. Non digo que non houbera, pero eran realmente raros, porque era moi costoso nese caso, porque non había tantos centros universitarios como ahora, tiñas que trasladarte, vivir ali. O soldo da miña nai era para que eu sobrevivira ali en Madrid. Entón, aparte de todo eso, pois a gran represión que había, non? Porque se tú facías algo do que estaba prohibido, inmediatamente desatabas unha represión desproporcionada. É dicir, moitas, a maioría, incluyendo isto que estamos facendo agora aquí, cousas que se facían, estaban prohibidas. Se as facías, reprimíanche dende unha cousa mínima, e sendo estudiante, pois expulsándote da universidade. Ou ao final regresei a Galicia porque me quedaba pouco ali, xa me prenderan un par de veces, xa tiña unha multa en riba, é dicir, duraría pouco, é dicir que non había maneira, si eras, como le chamaban, subversivo, si te mostraba disconforme co régimen, que era un régimen totalitario, pois caía sobre ti a represión, non? Bueno, consideras que este afán revolucionario trouxe consigo consecuencias na túa posterior vida, tanto laboral e persoal? Se é así, en que sentido? Bueno, que falei na pregunta, o que respondí na pregunta anterior, pero eu diría algo que ás veces pasa desapercibido, non? E é que a longo prazo, digamos, o maior sacrificio que fixemos ten que ver co futuro profesional, co futuro laboral, porque claro, estaba coutado, non? Naquel momento, é dicir, se eras estudiante ibas a durar, non iban deixarche rematar a carreira. Eu cando volvín a Galicia era enxeñeiro técnico en Vigo, quixen entrar a traballar nalgúna das empresas grandes ali, e case varias delas tiñan un membro da Brigada Político-Social con despacho no interior. Iso que quero decir que ao ver que era un nome significado políticamente xa non conseguir traballo ali, é dicir, que che cortaban todo o que teña que ver co futuro profesional. E iso ao final pesa moito, é dicir, moita xente moi inteligente, moi capaz, porque creo que a xeración universitaria que nos comprometimos no antifranquismo era o mellor
que tiña o estudiantado, que además nos fogueamos primeiro no Sindicato Democrático de Estudiantes, no caso de estudiantes da Universidade de Madrid, pois toda esa xente ven frustrado o seu futuro profesional. Algúns nos actualizamos, pero outros non tuveron esa ocasión, e iso, digamos que foi o precio que houve que pagar, o que eu sinto como algo que en fin, que o réxime che facía pagar por haberse atrevido a opoñerse de maneira tan activa. Home, con contarche que visto que pasaba cos outros compañeiros de maior idade que min, sobre todo no mundo laboral, etcétera, no movimento obreiro, eu non me casei hasta a transición. Nos casamos Mariluz e eu o día anterior a manifestación pola amnistía do ano 76, que eu negociara co gobernador civil de Pontevedra, que era un home de Suárez, e fora permitida. Entón, casámonos polo civil o día anterior. É dicir, que non podías ter familia, porque os que a tiñan, pois tiña que as mulleres levaron nenos aos cárceres. Era moi doloroso para a propia familia. Entonces hasta esto o tiñas limitado por a túa actividade contra o réximen, non? A unha corta idade pasaches a ser o componente máis xoven do Comité Central do Partido Comunista. Dirías que foi unha experiencia que te marcou a nivel personal? Gostaríamos saber tamén como levou a túa familia naquele momento, si te apoyaban ou se realmente en algún momento te dixeron igual deberías ter cuidado, non? Pois sí, efectivamente, no ano 1972 eu tiña 26 anos e Carrillo coutara a un grupo de xóvenes dirixentes do partido. Eu entrei con Joaquín Sempere, logo se reciclou como a min, e logo foi profesor de Socioloxía na Universidade de Barcelona, o Isidoro Bois, que logo foi un dirixente das comisións obreras, pero son uns anos maiores que a min. Eu era o máis novo. Xa digo, nese caso me sinto representativo desa xeneración que moi nova, pois pronto asumiu responsabilidades nos movimentos sociais e nos partidos políticos, sobre todo no Partido Comunista, porque o que fixemos foi entrar en trompa todo no Partido Comunista, na universidade, nas fábricas, a xente moza, porque era o único que lle facía frente á dictadura. Eso é a cuestión. Había tamén outras organizacións na oposición, pero que li tiña moi limitada a propia actividade, procuraban máis ben pasar desapercibidos, e o Partido Comunista pois lle facía frente ao réxime, e acabamos todo aí, además porque tiña unha posición de máis apertura hacia xente moza, máis, digamos, actualizada dende o punto de vista ideolóxico, crítico xa coa situación no leste de Europa e na Unión Soviética. Me refiro á burocratización, ao réximen de partido único e todo eso, e aí fomos entrando toda esa xente moza, e como decía antes, falando da minoría ilustrada que éramos minoría, pero éramos moitos, non eran poucos. De feito, ao final o régimen non foi capaz de botarnos para atrás, porque non podía reprimir a todo o mundo, aínda que o intentou. E logo a familia, meus pais me apoyaban, claro, sabía, porque eles de tradición eran xente de esquerda tamén, e porque era seu fillo, vamos, non cabe dúda. Meu pai mantiña a relación co partido desde o principio da posguerra, desde o final da Guerra Civil, na súa empresa Hijos de J. Barreras, e entonces nese sentido todo o apoio do mundo, pero claro, todo o sufrimento do mundo tamén, porque sobre todo no tema cando pasei pola experiencia da tortura eu, non? Porque claro, eso naquel momento
non o tiña tan claro como despois, de maior, xa que fun pai eu, é dicir que sufriron moito. Meu pai fixo unhas memorias, como sabes, e conta nun capítulo algo que nin miña nai ni eu sabíamos, que nunha manifestación intentou matar a un dos que me torturaron a mí. Eso estuvo correndo un amigo del na película. Da que tamén creo que sobra, que tamén me vas preguntar, un amigo del de Barreras decía que, en fin, que nunca superara eso. Sin embargo, eu pasei a experiencia, salín ben librado dela e continuei, me seguín comprometido coas loitas sociais, coas loitas políticas. Sin embargo, eles non nos superaron nunca, non? Porque, claro, unha cousa é vivilo como protagonista, que eres o que sufres as consecuencias, pero outra cousa é que a un rapaz tan novo, cando pasei por esa experiencia, tiña 25 anos, pois que o traten dunha maneira tan salvaxe para un pai ou para unha nai, eso non se supera na vida. Por lo tanto, esa parte, así, moito apoio, moito cariño. Como dicía a miña nai un pouco antes de dormir, sempre fixeches o que quixeches, e o apoio foi total, pero o sufrimento tamén. Vale, esta, bueno, é un pouco relacionada co anterior, sobre, bueno, pregúntase un pouco sobre como afectou a túa vida laboral e persoal, pero máis centrándonos nos movimentos obreiros en Vigo na década dos 70, que tuveches pois un papel tamén importante, e tamén así en Ourense, coa organización da Comisión das Comisións Campesinas. Sí, vamos a ver, eu xa che decía que cando tomei contacto, non directamente antes de entrar na organización universitaria do Partido Comunista de España na Universidade de Madrid, antes de eso entrei nas comisións de estudiantes que existía, o fixen por impulso ético, non? É dicir, o que tiña conciencia social, e me educaron así, sobre todo meu pai, non? Entón, nese sentido, para min era un privilexio poder estar no movimento obreiro. Empecé no movimento estudiantil en Madrid, logo no movimento obreiro, logo nos inicios do movimento campesiño en Ourense, e iso o alternaba con unha actividade con a miña teoría como dirixente do Partido Comunista de Galicia, que creamos a finais do ano 1968 en París. Entonces, nese sentido, pois para min era unha obriga, non? E era unha continuidade social que me correspondía familiarmente, participar nun partido obreiro e que se estaba planteando a loita pola democracia en España, no? E logo, como historiador, eso ven moi ben, porque a experiencia, a miñas propias oríxes sociais e a miña experiencia nos movimentos sociais, porque me axudou a facer o que chamamos historia dende en baixo. É dicir, na universidade máis ben se inclina hacia cara a unha historia, digamos, das élites, das grandes figuras, etc. E pasa desapercibida ou simplemente se desprecia, no? O papel do conxunto da sociedade, das clases populares, neste caso obreiros e campesiños na historia. E eu eso, cando despois da transición retomei, volví á universidade, cambiei de carreira, porque claro, me parecía moito máis próximo aos meus intereses, a miñas ideas e historia. Pois eu xa viña aprendido eso sobre o papel que na historia xoga a sociedade, non solamente a política, as institucións, os grandes homes, sino tamén os movimentos sociais. E iso yo deu a miñas orixes sociais e tamén a miña propia experiencia juvenil nos movimentos obreiro e campesiño que facías referencia. Bueno, esta non está aquí, pero quería te preguntar tamén sobre
como pensas que foi esa... Tuvo boa acollida esas esas manifestacións en Vigo, así como en París, que é un ámbito máis internacional? Pensas que tuvo unha boa acollida e que a xente tomou máis partido nesas... Máis conciencia? Sí, sin dúbida. En Vigo houve unha folga xeral que durou 15 días e non se paralizou toda a cidade porque o réximen enviou moitas forzas policiais ali que o impediron. A Guardia Civil estaba nos autobuses de Vitrasa, non había maneira de paralo. Uns meses antes en Ferrol se paralizara a ciudad por iniciativa do movemento obreiro despois da masacre dos traballadores nunha manifestación. Claro, tuvo eco, xa digo, neses millóns de españoles que se movilizaban pola democracia, ¿no? E por unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, porque claro, a sociedade franquista é unha sociedade moi desigual, non? Etcétera. Entón, nese sentido foi efectivo, e se non fora por eses movimentos sociais non houbera habido esa transición a democracia que coñecimos, e hubiera sido algo moito peor, o que se pretendía ao principio, é dicir, legalizar algún partido, pero non a todos os partidos, e en fin, hubiéramos tido un régimen non tan autoritario, pero tampouco tan democrático como que temos hoxe en día, homologado aos restantes países europeos. É dicir, que esa palanca que foron movimentos sociais cambiou a historia, de eso non cabe dúbida. Ahora, que moita xente non cambiou de idea, bueno, tanto é así que aínda 40 anos despois isto se reflexa nos resultados electorais, é dicir, estamos falando do que era o franquismo e do que era a ditadura de Franco, pero para moita xente, afortunadamente non é a maioría da sociedade, pero unha parte moi importante da sociedade, Franco foi bo, é dicir, nese sentido viviron, digamos, o franquismo de unha maneira que eu chamaría feliz. Unha vez avisaronme aquí na parroquia que un grupo de mozos da Comisión de Festas quería retirar unha bandeira que hai na capela do Gundián, dedicada a Falanxe, do ano da Guerra Civil, é dicir, un pouco enaltecendo a Falanxe, ¿no? E aos que foran ao frente de Asturias dicían que iso, bueno, pola lei de memoria histórica, que iso había que retiralo, etc. E levaronme a min, porque hubo aquí nas escolas unha especie de asambleas, viu bastante xente a salida da misa, levaronme a min para que explicara que o que fora o franquismo e todo eso. E claro, é moi difícil, porque hai xente que foi feliz no franquismo, en parte porque tamén disfrutou dos privilexios do régimen, pero hai xente que o pasaron ou que o pasamos moi mal, justamente porque non éramos desas mismas ideas e éramos máis sensibles ás cousas que funcionaban mal desde o punto de vista de servicios públicos e de tantas outras cousas durante o régimen de Franco, que é irreconocible respecto do que temos hoxe, e non te podes imaginar o que era daquela, non? Comparado co que temos hoxe despois de 40 anos de democracia. Entonces, claro, incluso hai moita xente que non cambiou de idea, porque nós tivemos forza para condicionar e determinar o paso da ditadura á democracia, pero non forza suficiente para derrocar ao réximen dende a rúa, como se fixo noutros países, incluso no leste de Europa, para volver do socialismo do chamado real ao capitalismo, ¿no? Entonces, como non logramos esa ruptura democrática, pois sobreviviron non solamente nas institucións, particularmente na magistratura, sino na mentalidade da xente
sobreviviu, pois eso, un franquismo que se chamaba, ora menos, pero o término sigue sendo correcto, o franquismo sociolóxico excesivo, non? É dicir, que resulta increíble, con todo o que se sabe, de que se aplauda ao que foi o réximen do Franco. E fai xente con formación universitaria, non creas, é dicir, xente que sabe o que está a falar e que, igual que vivían felices na época de Franco, viven infelices agora. Estamos vendo polas reaccións frente ao goberno de esquerdas que hai hoxe en España, e hoxe son moi felices, pois viven coa diferencia de que poden facer algo que non podían facer na época de Franco, e que se poden manifestar, poden protestar no Congreso de Diputados, e todo eso, non? É dicir que as tornas un pouco cambiaron, pero a democracia afortunadamente permanece, e iso é motivo de orgullo aos que estivemos nesa transición e pagamos un coste, non? Porque se demostra que eso que decíamos historiadores, de que en España os períodos democráticos duran pouco, non é verdad? A Segunda República durou 5 anos, e agora vamos a máis de 40 en democracia, e absorbendo en fin, xente que en principio está contra a democracia, pero logo se presentan as eleccións, están no Congreso de Diputados, etc. Eso foi naturalmente unha gran victoria. Agora, claro, sigue habendo franquistas, non? Como foi a túa experiencia cando estiveches detido? Mira, eu estuve facía, sabendo que ibas a preguntarme isto, fixe memoria, estuve, que me acorde, 5 veces detidos, 2 en Madrid, 3 en Galicia. Estuve en 4 cárceres, en Vigo, A Coruña, Ourense e Madrid. En Madrid máis tempo, porque a Madrid nos levaban para que fóramos xulgados no Tribunal de Orden Público, aínda que, digamos, que a detención máis traumática, xa fixen antes referencia, foi en Ourense no ano 1971, máis por un problema sindical. As comisións campesinas o que pretendíamos era acabar coa cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, un imposto gravoso para os campesinos que además non lle daba os mesmos servicios que tiñan os traballadores da cidade na Seguridade Social. Entón, predicábamos o non pagar a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, e en Ourense hubo unha resposta ao régimen extremadamente violenta. Aí onde pasei eu polo que decía antes, pola experiencia da tortura, que pensaba escribir sobre isto, a ver se este ano que comeza de aquí a pouco me meto con ese tema, porque penso que é un momento oportuno. Ahora temos unha lei de memoria democrática que en principio hai un fiscal tamén de memoria democrática na Audiencia Nacional, e en principio pois habría que contribuir os que fomos víctimas desas represións todas a algo que en España aínda non se coñece ben. En parte hai moito franquismo porque non se sabe ben o que foi o franquismo, non se quer saber ben o que foi o franquismo, e a maneira de sabelo é que se dar a coñecer toda esa represión brutal que non se reduce aos 130.000 que están mortos en cunetas e a maior parte deles sin excavar, senón que vai supón un abanico de actos represivos, dende a tortura hasta multas, expedientes, expulsións de centro, despidos, expulsión de universidades. É dicir, penso, e son optimista cara ao futuro, que neste sentido de que si se coñece máis o que é o franquismo, pois digamos que incluso no fuero interno de vai ser difícil que a xente se siga identificando con aquel régimen que agora ven, digamos,
reconstruído no partido Vox, ¿no? Ainda que o partido Vox ten outros ingredientes que o alimentan, pero parte de ese sector da sociedade herdeiro do franquismo, que en parte era así o Partido Popular, pero o Partido Popular tamén tiña moita xente que viña da UCD. Sin embargo, Vox todo é franquismo e cos enfoques de ultradereita ahora que están en boga ao mundo, racismo, homofobia, machismo, e todo eso. O que era antes o franquismo máis todo eso. Non é que o franquismo non fora tamén machista e homófobo e todo eso, non, pero que estos agora o enarbolan como unha bandeira, non? E no caso do franquismo estaba un pouco camuflado, se empleaban diversas palabras para camuflar o que se chamamos machismo, antifeminismo, incluso o racismo, non? Bueno, foi o teu compromiso político o que en certa parte te motivou a estudiar historia anos despois? Pois sí, antes a comentei de que eu rematei a carreira de peritos en Vigo, perito industrial electricista. Con 18 anos fui a Madrid a facer enxeñería superior. Hoxe todo forma parte da mesma carreira, pero daquela eran dúas carreiras diferentes. Cando despois da transición me plantei volver á universidade, en vez de rematar a enxeñería superior, fixen dende cero unha carreira nova, que foi a carreira de historia. Insisto de que primeiro por a miña influencia do marxismo. O marxismo tamén se chama materialismo histórico, se considera unha filosofía da historia e concede un papel moi importante á historia, digamos, como arma de transformación social, e me sentía cómodo con ese tema. E logo, ademais, porque digamos, me sentía identificado coas miñas orixes galegas, non? Como a miña decisión era facer historia medieval, pois claro, tiña, no caso meu, o ser galego, pois a man, pois unha cantidad enorme de documentos para facer unha historia medieval, e así me decidín, non, polo materialismo histórico, pola historia, polo materialismo histórico, e un pouco para coñecer mellor o pasado de Galicia, que era o meu lugar de orixen. Así o veía cando vivía en Madrid, onde nos agrupábamos. Aí estábamos un grupo de xente de Vigo ali que nos reuníamos e estábamos, claro, sempre coa cabeza e o corazón en Galicia, e iso, aunque fora a distancia, seguía influindo en nós. Neste caso é a miña volta para estudiar historia, non? Bueno, isto que acabas de comentar está moi relacionado cunha pregunta que tiñe despois, que é que durante o teu estudo no ámbito da historia inclinaste sobre todo hacia a historia de Galicia e as revoltas irmandiñas. Hai algún motivo especial da túa pasión pola historia galega? Pois isto que decía, un problema de identidade, non? Digamos, e o meu interés tamén polo galeguismo histórico. Escollín o tema da revolta irmandiña porque é un tema moi importante da historia de Galicia, e tamén un movimento social. Pero tamén decirche que é bastante habitual que os historiadores digamos, investiguemos o noso entorno, non? Bueno, pola maior facilidade de acceso á documentación, e por isto da identificación do historiador coa sociedade do seu entorno. Non é capital, se ademais deso tú pensas que o mundo ten que avanzar nun sentido progresista, non?
porque claro, me gusta decir eso de somos o que fomos, seremos o que somos, non? É dicir, tes que, pero xa dunha forma máis historiográfica, é dicir, coñecer o pasado para estudiar o pasado para coñecer críticamente o presente e construir un futuro mellor. E claro, eso lóxicamente ten máis sentido no lugar onde vives, na nación onde naciches e onde te desenvolves, en este caso a nacionalidade galega, non? Bueno, está claro que frente ao que mencionábamos anteriormente, a época do franquismo, actualmente hai moita máis liberdade de expresión en canto a política en España, pero consideras que sigue habendo un certo rexeitamento hacia algunhas ideoloxías? Mira, a pregunta é un pouco inquietante, porque eu teño a impresión ao que fixen referencia antes, de que quen nace en democracia non o valora suficientemente, non? É dicir, se nace nunha época onde non hai libertad de expresión, logo, claro, valora moito máis ter esa libertad de expresión. En España, que pasa? Bueno, en España pasa como en outros países, pero aquí especialmente claro, non? E é decir que a libertad de expresión é moi amplia como demostración do grado de consolidación que ten a democracia nacida na transición. Esta democracia nacida na transición dos anos 70 ten moitos defectos, pero non creo eu, da libertad de expresión. O que hai de rexeitamento é de unhas ideoloxías hacia outra, pois é un xogo político, é dicir, por exemplo, moitos rexeitamos a ideoloxía ultra, non? E de orixen franquista, e logo por lado da dereita hai non só rexeitamento, sino incluso odio, non? As ideas de esquerda, non? Sean socialistas ou máis a esquerda do partido socialista, non? E máis neste momento que se vive unha polarización moi grande, non? Pero eso forma parte do xogo democrático. Aquí afortunadamente está moi arraigado en España de que tú podes defender as ideas políticas que queiras, sempre e cando, claro, non transcendas na túa práctica o umbral da violencia, non? Porque entón aí, pois claro, a sociedade se ten que autodefender, que é o que pasou con ETA un momento dado, non? Por exemplo, pode ser independentista, pero se non consideras a legislación vigente e declaras a independencia, pois claro, entonces nese sentido non é que haxa un rexeitamento, é que os guardiáns das leis vigentes pois actúan, non? Eso é indudable. Igual co tema no outro extremo da extrema dereita, claro, digamos, os de Vox son neofranquistas, son moitos deles filonazis, teñen unha actitud, digamos, justificadora da violencia de xénero, etcétera, non? Pero mentras non pasen da libre expresión de ideas e eso se transforme en feitos concretos, pois naturalmente son a lei os protege, non? Pero xa se cuidan moito, sobre todo no caso dos, de medir o que fan, non? Porque poden
poden metelos presos en definitiva ou procesalos ou que fora, no? Entón ese é o tema, pero no tocante a libertade de expresión, a parte do xogo político de os rexeitamentos uns das ideoloxías dos outros, por exemplo o tema do nacionalismo español, sobre todo o máis exaltado, que non só é receita, é que hai incluso un odio hacia os nacionalismos periféricos, unha cousa tremenda, non? Que explica en parte todo o conflito con Cataluña, non? Entón, nese sentido, eu creo que o que hai é unha democracia establecida e nese cadro aí os partidos manifestan os seus rexeitamentos e incluso os seus odios, non? E mentras o fagan de forma pacífica e sin transgredir as leyes que nos temos dado a través do Congreso de Diputados, empezando pola Constitución, pois hai que aturalos. E digo que hai que aturalos porque o que hai que oír día a día, tanto no que me toca a mí polo lado máis extremo da dereita é como para pagar a televisión, pero mentras se trate de representantes libremente elegidos, partidos que funcionan de un xeito legal, etcétera, pois hai que aturarse os uns aos outros. En definitiva, a democracia era eso, porque ao final o que queríamos para que nos pudiéramos expresarnos libremente, pois vale para os que pensan distinto de nós. E se non fora así, pois seríamos o mesmo que criticábamos, é dicir, seríamos con Franco. Vale, xa para rematar co tema da política, crees que actualmente existe un compromiso político por parte da xente xove similar ao daquela época, ou consideras que eso se está perdendo? Mira, similar é imposible, porque o contexto histórico cambiou radicalmente. Bueno, eu digo polas miñas propias vivencias, pero tamén como historiador, é dicir, na época do Franco, o compromiso era unha cousa, non? E hoxe en día é outra cousa moi diferente. Na época de Franco había medo, e polo tanto os que se movilizaban, os que non movilizábamos, superábamos o medo, éramos valentes, superábamos juntándonos, porque facíamos asambleas, ainda que non eran legais, manifestacións, nos organizábamos en partidos, en sindicatos, e así superábamos o medo, non? Entón, era un compromiso, digamos, ético, épico, e alcance desas minorías esclarecidas. Hoxe en día é moi distinto, porque agora se antes o compromiso coa democracia era un risco, o sea, por ese compromiso non recibías ningún beneficio máis que a represión, é a tua propia satisfacción personal e dos teus propios compañeros. Pois hoxe en día hai moitas máis opcións para, neste caso, a mocedade, non? Se sintes un compromiso social, pois hai ONGs, hai outras vías para desenvolverse. Se buscas realizarte a través dunha profesión, pois hai esta universidade, hai vías para realizarse nunha profesión limitada polos problemas laborais e os problemas do desemprego e todo eso, que agora están pasando un momento bo, pero que poden volver a pasar un momento malo. Por lo tanto, o compromiso político é porque sinte o gusto, por eso, ou por ter unha militancia para cambiar as cousas, que é o que se parecería máis ao que nos facíamos na clandestinidade, ou para facer unha carreira, porque agora hai algo que na clandestinidade non había na época de Franco, é dicir, agora podes ser elegido, podes ocupar postos nas institucións, asuntamentos, comunidades autónomas, no Estado. Entonces
pode despertarse en algúns mozos máis que un compromiso político, pois un deseso de carreira, de facer unha carreira política. Siga habendo a militancia social e política, pero claro, tamén minorizada por las propias circunstancias. Incluso os partidos, tamén os partidos de esquerda, ou sobre todo os partidos de esquerda, pois manteñen máis que afiliados inscritos, podes inscribirte, podes opinar. En suma, que eu non poñería como exemplo o compromiso político na época da ditadura, porque non, daquela sí que había moito compromiso. Entón, que temos? Que para volver a ese tipo de compromiso volver á dictadura? Non, tens que buscar outro camiño hoxe en día. Aquela é fruto de unha urxencia, de unha necesidade. De feito, os que por impulso ético e político nos comprometimos nos anos 60, 70, etc., a inmensa maioría non seguimos en democracia na actividade política. E iso por qué? Porque non movían outras cousas, non? E agora, na situación actual, a partir da democracia, pois se non tes unha vocación política mínima, pois claro, non a xente aguanta pouco tempo nunha actividade política que sigue sendo algo así, digamos, estresante, non? Por lo tanto, son dúas situacións moi distintas. Non hai semellanza, senón que hai unha distinción moi grande. Agora a mocedade ten que atopar o seu propio camiño, está desde logo na militancia, pero unha forma de militancia moi distinta, ou ás veces beso, é que nós estamos todo o día, tarde e noite, e xuntanzas diarias e tal. E agora se leva así como moi devagar, non? Para os que militan, digo eu, así de unha maneira máis organizada. Me quedo moi sorprendido, só se moven cando hai eleccións. Me sorprende moito. Nós estamos día a noite, pero era non é porque fóramos moi diferentes da xente nova da hora, é porque as circunstancias eran moi diferentes, e porque as nosas ambicións tamén, porque non pretendíamos obter un cargo, sino que simplemente queríamos cambiar o mundo, e que eso non é ninguna broma. É dicir, eso que se di do 68, cambiar o mundo e todo eso, é que eso era o que queríamos. E como queríamos cambiar as cousas, había que estar todo o día coa paixón correspondente, cando, como dis tú nas preguntas, cando tiñamos unha corta idade, non? Unha curta idade. Pois entonces é moi distinto, que non veñan os tempos anteriores. Unha das cousas que máis celebrei cando veo a transición é poder ter un fillo, unha filla no meu caso, que non se vira ursida a sacrificarse profesional e laboralmente, incluso físicamente, ¿no? Pero bueno, falando do laboral e do profesional, porque vivíamos nun país totalitario e nunha situación de emerxencia, e así foi. Entón, nese sentido, estamos satisfeitos co que fixemos, a pode estar a nosa xeneración satisfeita do que fixo. Vale, realizaches múltiples publicacións, pero dirías que hai algunha obra que ten un valor sentimental especial maior que as demais? E se é así, cal? Dende logo, Mentalidade Xusticeira dos Irmandiños. Eso foi editada en galego no ano 1986, logo unha edición posterior máis amplia en español, e teño un especial cariño non só porque foi a primeira obra así un pouco importante, senón ademais porque é unha historia das víctimas, non? É dicir, aí se estudian todos os delitos que cometían os señores feudais en esa época moi crítica do final da Edade Media, que iban dende roubos ata violacións e asasinatos, etc. E como, polo tanto, o que decían os irmandiños despois de que se levantaran porque
contra os señores das fortalezas porque recibían deles males, danos, roubos, tal, era certo. É dicir, que hai estudiando todos os delitos que denunciaban, era realmente moi excepcional esa situación, e o comportamento dos señores feudales era bárbaro de todo, caricaturesco incluso, porque ademais eles tiñan como especialidade porque o levaban en persona os secuestros, por exemplo, torturaban tamén, lle facían a tortura de agua que se chama da bañeira, se chama os metían cabeza abaixo no río, etc., simulando afogamento e cosas así. Bueno, e entón me deu moito gusto, creí moito gusto facelo, porque sentirme digamos moi satisfeito, non? De darlle entrada na historia ás víctimas, en definitiva, que é unha tarefa ética que os historiadores debemos cumplir en todas as épocas, non facer solamente historia coas cousas felices, senón coas desgracias que suceden, masacres, para que non se repitan no futuro, non? Entón, nese sentido, é o libro polo que sinto máis cariño, ainda que depois fixe moitísimas máis cousas. Bueno, esta pregunta non está incluída, pero gustaríame saber como foi o teu proceso de documentación para esa obra, como para darlle visibilidade a esos casos, como podedes chegar a saber todas esas cousas que pasaban, non? Fundamentalmente atopei dúas fontes moi útiles. Unha Perito Tadera Fonseca, son 204 declaracións de testigos, a maior parte populares, que falan sobre o derrocamento das fortalezas e o motivo de por que as derrocaban. Entón, neses motivos aparecen os agravios que recibían desde os soldados e os señores das fortalezas. Entón, aí xa temos unha relación de datos importante. E logo, no Concello de Ourense, hai unha documentación municipal, tamén moitas denuncias, non? Da xente da cidade respecto dos agravios que recibían das fortalezas, porque en Ourense consérvase gran parte da documentación municipal. Dito de outra maneira, é o Concello de Galicia onde se conserva máis documentación municipal, e puiden facer en ambos casos, no Perito Tadera Fonseca por un lado e na documentación municipal de Ourense, pois un traballo estadístico, e iso me permitiu ver que delito se facía, quenes eran as víctimas, e quedoume, porque como aquelo era unha tese de licenciatura e tiña que rematala, quedoume por estudiar con máis profundidade aos propios agresores, que tamén aparecen na documentación, porque, bueno, según que tipo de delitos estemos a falar, pois, por exemplo, os roubos de gando, os agresores eran os soldados das fortalezas, para comer, para alimentarse eles. E, sin embargo, os secuestros, a fixen referencia, era unha especialidade dos propios señores, porque dai salía diñeiro, cartos que necesitaban para manter o seu nivel de vida, porque había unha crise de ingresos señoriais fruto da crise do feudalismo. En esa época necesitaban para manter os seus séquitos e o seu estatus diñeiro en moneda, e eso sacaban de secuestros a campesinos ricos, burgueses, mercadores, cousas así. Entón me quedou pendente, non sei se o chegarei a facer, porque claro, logo metíme en outros temas e teño varias cousas que estou escribindo ao mesmo tempo. Teño pendiente facer un análisis máis detallado dos agresores, e desto que atopei, que hai unha especialidade según que agresor, todos vinculados á oligarquía feudal. Hai unha especialidade delictiva, aparte das rendas e dos seus ingresos legais, diríamos, non? Estos son, digamos, os ingresos ilegais
que de onde saía unha parte considerable dos ingresos totais, non? En fin, era un réximen tardo feudal moi crítico, que logo co golpe que lle deron os irmandiños e logo unha segunda fase da revolta irmandiña, cando vieron os enviados reis católicos, que lle deron todavía outro golpe despois, pois entonces se acabou o réximen feudal. O que viu despois do século XV pois é o que chamamos o antigo réximen, que é un réximen señorial tamén, pero desde logo máis moderado nas súas relacións cos vasalos que na época desta nobreza levantisca, non? Sobre a túa obra O rapaz da aldea, Memorias dun traballador, na que honras a vida de teu pai, como foi para ti a oportunidade de crear esta obra e de que se fixera un filme posteriormente? Crees que a representación é fiel á túa obra? Vamos a ver, aí hai unha confusión, porque eu non son o autor é meu pai, porque é unha autobiografía. Eu son o promotor, animei a ela que escribir a autobiografía, e logo pasamos a máquina, tal, houve unha corrección lingüística, eu ordenei todo en forma de capítulos, fixe unha introducción longa de tipo histórico e tamén personal, e saliu a obra, non? Pero eso é que o que lle dá un valor especial é unha autobiografía, o que se chama unha historia de vida, non? E iso que lle dá un valor especial porque meu pai nunca escribira nada, era un traballador, era un grueiro no estaleiro de Barreras, eso sí, un lector en fin, obsesivo do Faro, de Mundo Obreiro e todo eso, pero nunca escribira nada. Logo andaba por aquí un director de cine inglés, Steve Sclair, con el fixemos a película Un traballador do século XX, que é financiada pola Televisión de Galicia na época do bipartito, non? E eu che diría que é fiel total. Eu estuve como máis traballando aí como asesor, pero tamén en todo, non? Toda a familia intervimos aí, e meu pai xa morrera, non? Pero estaba os seus escritos, e está feita seguindo o que el deixara escrito e digamos complementada con entrevistas que me fixeron a min, a Mariluz, a miña filla, a miña nai que vivía daquela, etcétera, e sí que é fiel aos feitos, non? Sobre a historia e debate, como naceu esta idea e cales son os principais obxectivos? Vamos a ver, agora estamos celebrando o 30 aniversario do primeiro Congreso Internacional de Historia e Debate, que se celebrou no campus sur da USC. E bueno, en aquel momento había unha situación de crisis da historia como disciplina, como oficio de historiador. Nos planteamos pois organizar o debate, pero tamén o consenso. De aí saliu unha proposta, unha sorte de novo paradigma historiográfico que incluso agora está máis vixente que antes, porque moitas cousas que se elaboraron no seu momento fai 20 anos ou así, pois digamos que eran raras a principio do século XXI, pero que agora son moito máis normales, como a historia digital. Por lo tanto, eu creo que sí, que foi un traballo que para o presente e o futuro da disciplina da historia como disciplina profesional, como disciplina académica, pois aportou moito, e se vai vendo confirmado, se veu confirmado co paso dos anos, porque as disciplinas académicas
pois son un suxeito vivo, non? É dicir, viven, se desenvolven, morren e poden desaparecer. Claro, o maior perigo que aínda non desapareceu de todo é que a historia volvera ao século XIX e se reducera ás grandes figuras, ás grandes batallas, e eso sigue sendo un peligro, non? Pero como contrapunto está a historia de debate, non somos os únicos que nos estamos movendo, se cadras que non movemos máis no ámbito académico latino, internacionalmente falando, que estamos tratando de que a historia resolva os seus problemas metodolóxicos, historiográficos, teóricos, adaptándose ao século XXI, non? Para que siga xogando un papel central nesa parte que teñen todas as universidades de historias humanas e historias sociales. Creo que de alguma maneira se está conseguindo. Nos fixemos aí en contacto co sur de Europa, coa América Latina, fixemos aí un traballo moi grande de congresos e de manifestos, desde hai uns anos un traballo que mantemos nas redes sociais, non? Vale, e xa para rematar, en canto a túa labor como docente na USC, dirías que a política estuvo presente nas túas clases e no teu día a día? E cal foi o enfoque que lle das á historia dentro da túa postura? Mira, non especialmente. Eu facía algún comentario sobre temas actuais, pero máis ben anecdótico, salvo que como daba clases de historia medieval, pero tamén de historiografía, tuveran que ver, porque a historiografía que explicaba era unha historiografía máis ou menos actual, tuvera que ver co que estábamos falando, pero non especialmente. Digamos que non daba clase de ciencia política, daba clase de historia e de historiografía, non? Pero con todo, en Historia de Debate defendemos que a historia debe ser rigurosa, pero tamén útil socialmente. A moitos lle sorprende, parece que é algo especial, pero en realidad calquer disciplina que se cultive na universidade ten que ser útil socialmente. Está nos estatutos da USC, de calquera universidade, senón que se trata de universidades públicas que están financiadas polo horario público, se non hai unha utilidade social, que sentido ten? Pero parece que pola influencia negativa do positivismo que hai que explicar que a historia ten que ter unha utilidade social. En eso estamos, non? O único que nos aportamos dende Historia de Debate é que non se trata dunha historia militante desde o punto de vista político ou vinculada a unha ideoloxía, a un partido, a unha religión, senón que hai que aproveitar a globalización dos valores universales no tempo presente para facer unha historia comprometida cos grandes valores. Eso non foi tan posible no século pasado, pero hoxe sí, porque incluso moitos destes grandes valores teñen unha base xurídica, é o que se chama o dereito internacional. Entón, que menos os historiadores que facer unha historia que estea comprometida cos valores universais, de maneira que nós, se estudiamos a Segunda Guerra Mundial e o Holocausto, non digamos, non, o papel de historiador é non intervir, é ser neutrais. E neutrais é non intervir, porque desa maneira o que estamos digamos, facilitando ao revisionismo histórico que no caso do nazismo está levando a cabo pois o neonazismo en Alemania, non? Entonces, nese sentido, hai que estar comprometido, non podes cando estudias a historia topar unha masacre e decir que eu son neutral. Hai que ter uns valores para ser historiador como para calquera outra profesión. Para ser historiador tamén, e iso non está reñido co rigor que un aplique no momento de facer unha historia que estea documentada, etcétera, pero facelo de xeito de contribuir a que sea útil socialmente, é dicir, e naturalmente non se pode dar por boa
ou pecar por omisión se atopas violencia de xénero na historia, cando ose é un valor ampliamente compartido, é un valor universal. Esa é a cuestión que engadimos dentro de Historia Debate, facer unha historia comprometida cos grandes valores. Moi ben, pois estaría. Teño que cambiar entonces todas as memorias que me liei aí. Pero bueno, eso despois xa o editar yo cambio.